estaban no parque. Estaban disfrutando no estanque a tarde primaveral cando se viron enamoráronse. Entonces dixolle Clementina: "Ai, Artur, cando vivamos xuntos imos ter unha casa moi bonita e imos poder viaxar e coñecer sitios." E dixo Artur: "Claro." Entonces foronse vivir xuntos. Cada vez que Artur volvía de traballar, como a cada mañá que iba a traballar, dicíalle Clementina ao volver: "Ai, Artur, hoxe aburrime moito. Estuve pensando que podía ler un libro e así non me podía aburrir." E dixolle Artur: "Ti, lerte libros? Que cousas tes, Clementina, se ti non sabes facer nada." E dixolle Clementina: "Bueno." E dixolle: "Bueno, non te preocupes, isto solucioneu agora." E marchou Artur e trouxolle unha caixa. E dixolle: "Nesta caixa traioche moitos, moitos libros para que ti poidas lelos. Vouche a poñer aquí, enriba do caparazón, que ti és moi despistada e podla perder." O seguinte día, Artur marchou para traballar. E cando volveu, Clementina estaba aburrida. Entonces dixolle Clementina: "Ai, Artur, a mí gustaría moito dibuxar." E dixolle Artur: "Dibuxarte? Dibuxarte, Clementina? Ai, Dios mío." E marchou e trouxe unha caixa como esta. E dixolle: "Mira, aquí traioche un cadro, xa que che gusta tanto dibuxar, e vouche poñer aquí, enriba do caparazón, que ti és moi despistada, Clementina." Ao seguinte día, Artur marchou para traballar. E cando volveu, Clementina estaba aburrida. E dixolle Clementina: "Ai, Artur, é que vin pasar os animales pola ventá dun lado para outro, é que eu dixen, é porque non aprendo idiomas, é? Podo falar coa serpente cascabel que está ali ao lado?" E dixolle Artur: Ti falar idiomas, aprendelos, co torpe que és. Ai, Clementina, que cousas tes. Mira, isto soluciona a vacuna." E marchou e trouxe unha caixa como esta. E viña chea de CDs e dixolle: "Mira, viña chea de CDs e de libros para que ti escoites e aprendes a falar idiomas. Pero vouche a poñer aquí, enriba do caparazón, que ti és moi despistada." O seguinte día, cando Artur volveu de traballar, Clementina estaba aburrida. E dixolle: "Ai, Artur, que..." E dixolle Artur: "Cala, cala, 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 cala." E marchou e trouxe unha caixa como esta chea de roupa. E dixolle: "Mira, traixo esta caixa chea de roupa e vou xa deixar aquí, enriba do caparazón, que ti és moi despistada." O seguinte día, Clementina estaba aburrida. E chegou Artur cunha caixa como esta e dixolle: "Mira, esta, aquí traixo moitos pasatempos." O seguinte día, trouxolle unha caixa como esta e dixolle: "Aquí traixo moitos puzzles." E un día, Clementina estaba dentro do seu caparazón e pesaballe moito porque tiña moitas caixas. E fixo: "Pi!" E saliu do caparazón. Entonces viu que daba andado e saliu da casa, empezou a falar con un e a falar con outro. E cando volvía a hora, cando viña Artur, facía "Pi!" e metíase dentro do caparazón. E así todos os días. Pero un día, Clementina saliu e non volveu a entrar. Entonces, cando veu Artur, traíalle outra caixa e dixo: "Onde estará Clementina? Onde está? Ai, onde irá esta muller? Que vai facer sin min?" Entonces, Clementina nunca máis volveu. E se vedes algunha vez unha tartaruga sen caparazón por aí, chamadia: "Clementina." Pero ao mellor non se dá a volta, porque moitas tartarugas como ela seguiron os seus pasos.